Ghost Station. Spookcast. What language do we pick? I need that Ganon song. Hola. Me has atrapado. En medio, suavemente. Te traigo mi suave. Regresé de entre los muertos con música de YouTube que cumple con los derechos de autor. Disfruta de la gloriosa suavidad conmigo bajo mi gobierno. Viviremos a mil suavemente mi... Hello. I got the wool red for you, Governor. What's that? Big Cheerio! I think I understood that language the most. But what is Galego? We'll find out. I think I understand that one the most. No Caronda la Riera. Fireside Tales. Achégate ao lume, rapaz. Esta noite vai xeada. Si. Bótalle aí un pouco de leña, que eu xa vou maior e desta friaxe doncheme moito os osos. Como se nota que ti andas novo. Aproveita agora que cando te queiras dar conta serás un velliño como a min falando cun rapaciño como a ti, ao carón da lareira. Cando eu era pequeno, os meus irmáus e máis eu sentábamos neste mesmo banco as noites de inverno e a miña madriña contábanos historias de mouros e de meigas, de ánimas que vagaban polos carreiros e deixaban tras de sí o frío cheiro da morte. Supoño que esas cousas xa non vos dan medo aos cativos de agora, claro, con todo o que vedes na televisión e nas maquinitas, pero a nós dábannos arrepíos. Hoxe é a víspera do Día de Mortos. Se queres, podoche contar algún deses contos mentre se quenta o caldo. Tale 1. Fai moitos anos, nun pueblo de Madrid, vivían un patrón adiñeirado e a súa muller. A muller sufría un mal da pel que se ia espallando por todo o seu corpo. Contunxida, comezou a ocultar tras un veo o seu rostro pudrecente para escondelo das miradas rexougueiras da veciñanza. Falaron con doutores de toda a provincia na procura dun remedio, pero naide parecía coñecer a extraña doenza que padecía. Suffering from witchcraft. Cando xa estaban a punto de se render, un vello curandeiro da comarca que escoitara do problema da muller ofreceulles unha cruenta solución. Para conseguir curar a dona, precisaban colocarlle enriba da cara a pel dun home barbilimpo. Dang, they needed to tear a guy. Do coitado mentre saía. He's not gonna do it though, surely. Oh no. Oh no. They're gonna tear the guy's face off. Oh no.
patrón tiña poucos escrúpulos e moitos cartos, así que falou cun par de galegos que traballaban por ali por Castilla na colleita e propúxolles o criminoso encargo. O Bautista, un labrego que era daqui ao lado de Insua, non dudou en aceptar a encomenda e púxose de seguida a planear o asesinato. Cando voltaron de Madrid, Bautista e os seus secuaces localizaron a súa vítima, outro labrego da zona co que xa tuveran algunha desavenencia. O Cabarcos, que así se chamaba o desaventurado, Cabarcos. era un home alto e forte, como un oso, e quizá por iso non se amedrentou cando os malparidos o emboscaron. Saltaron riba dele e toupáronlle ata que quedou no sitio. Entón, sacaron o coitelo e comezaron a arrincarlle a pel, arrastrando o fío polas beiras da súa cara mentres o coitelo se retorcía da dor. Os berros do Cabarcos escoitáronse por toda a legua dreita, pero naide podía axudarlle. Foi daquela cando os asasinos se xiraron e viron a un mociño espiando pola xanela. That's me. Oh! You gonna make me watch it again? Oh shit. Oiche, rapaz, xa sei que non son tan bon contacontos como I o teu fell asleep tío, while running. pero non te me quedes dormido, ó. Xa vexo que non te deben asustar moito, pero aínda é cedo e hoxe estou paroleiro, así que falle un pouco de caso a teu abuelo a ver se esta historia che gusta un pouco máis. Seguro que algunha vez tes oído falar dos sacauntos. Sacacontos! Mal feito, que lle saca a graxa aos nenos ata deixalos nos osos. E fixo que tamén coñeces aos Werewolves. poseídos pola besta nas noites de lúa chea. Contaba miña madriña que esas dúas criaturas asolaron a Llariz a comezos do século pasado. Not the pasado. Allariz sempre fora un pueblo tranquilo. Aburrido, poderíase decir. O traballo na vila era pouco e as casas levaban moito tempo cos mesmos apelidos. Algún dos veciños máis novos intentaba marchar e buscarse a vida, pero a gran maioría deles volvía cunha mao diante e outra detrás. Apenas viñan forasteiros, e os poucos que se achegaban casaban pronto con algunha solteirona ou seguían o seu camiño. Sen embargo, unha noite de brao alumeada pola lúa chea, varios dos paisanos desapareceron como por arte de maxia. O alguacil investigaba cada un dos casos, pero non atopaba explicación ningunha. Marcharon, supoñía o oficial. Non había rastro de crime ningún. A roupa dos fuxidos faltaba, pero como ían marchar sen dicir nada? Algo non cadraba.
Axiña as faladorías comezaron a correr entre os veciños. «Hai ouveos no monte», escoitábase na taberna. «É o lobo que está comendo na xente». Se ben non todo o mundo cría as rexoubas, o medo extendeuse pola vila tan rápido como a superstición. Xa non se sentían a salvo nos seus fogares. Pechaban con cadeas os portós e algún ata gardaba un coitelo de prata baixo a almofada. Os máis vellos non pensaban en marchar. Allariz era todo o que coñecían e se tiñan que morrer sería na mesma terra dos seus pais. Pero para os máis novos, a incertidume da vida fora das fronteiras era mellor que o arrepío constante e as noites en vela na espera da seguinte lúa chea. Os máis decididos foron falar co Manuel, un vendedor ambulante que coñecía os camiños do monte como a palma da súa mao, e xa tiña acompañado a moitos deles, especialmente rapazas asustadas, para que atravesaran a fraga sen complicacións. Ao adicarse a viaxar entre vilas, o Manuel tiña contactos por todo Ourense e podía axudarlles a atopar casas onde servir ou fincas para traballar. As seguintes viaxes aconteceron sen problemas. As novas dos emigrados chegaban en forma de correspondencia e daquela pensaban que non había desaparicións. Moitos máis rapaces quixeron probar sorte, xa non fuxindo do lobo, senón na procura dun futuro millor. As cartas seguían chegando, pero todos os familiares que intentaran atopar aos seus parentes foran incapaces de dar con eles. O alguacil xuntou unha patrulla e foi peinar o monte para tranquilizar os veciños que aínda seguían preocupados polo lobo. Os cas atoparon 2 corpos esnaquizados e a medio podrecer, só recoñecibles pola súa vestimenta. Os cadáveres estaban cheos de dentadas, os osos expostos cos restos de pelexo colgando. A macabra imaxe tornaba incluso máis cruenta ao descubrir que unha das defuntas era unha cativa ben pequeniña. As falecidas non eran das desaparecidas, sen embargo. O propio Manuel trouxera unha carta esa mesma mañá firmada pola nai, que agora ficaba sen vida no chan. As mentiras do vendedor comezaron a destaparse. «Manuel, fillo de puta, mal nacido!» berraban os veciños mentres perseguían o asesino polo monte. «Reza porque te pille o alguacil antes ca nós, porque o garrote é o paraíso comparado co que chimos facer!» O Manuel movíase rápido entre as árbores, pero os ladridos dos cans escoitábanse cada vez máis preto. O criminal foi detido e condenado á pena capital. No xuízo confesou ter matado 9 persoas e atribuíronselle outras tantas que non recoñeceu. Algunhas testemuñas contaban tamén que os xabós cos que comerciaba estaban feitos coa graxa dos asasinados. Dicía ser vítima dunha maldición que condenaba a convertirse en lobo e a recorrer os montes no abrazo da noite na procura de presas que saciaran a súa fame. O seu avogado conseguiu mudar a sentencia co beneplácito da raíña Isabel II. Manuel sufría licantropía clínica.
alegaba o letrado. Mantelo encerrado de por vida e estudialo era moito máis útil que matalo. Se cadra, puido chegar a sentir o terror das súas vítimas ao notar como o frío do metal se achegaba lentamente á súa cabeza ata penetrar por completo no seu cráneo. Cativo, outra vez. Heite ter que mandar para a cama. Parezo parvo aquí falando para o aire. Bota un pouco de caldo a ver se espabila só. Heiche contar unha historia máis, pero como quedes dormido outra vez vai ser a Oh, I'll fall última asleep despois again. de min. Se cadra non crees nos outros contos, pero este vivino nas miñas propias carnes cando era ben pequeno. Recórdollo como si fora onte. Era unha noite como esta. Miña madriña, meus irmãos e máis eu estábamos sentados aquí mesmo, ao carón da lareira. Lembro que miña mai estaba metida na cama coa gripe e meu pai estaba fastidiado da espalda, así que me pediran a min que lles fora pechar aos bichos. Co conto de estar xogando quentiño ao lado do lume, esquecinme de saír e cando me quixen dar conta xa era medianoite. Choiro, Puxen o abrigo ás hermonte. presas e fun correndo buscar as bestas para metelas na cuadra. Daquela non tiñamos las Yo farolas que hai hablo agora, un claro, poco e más só tiña a luz español, do candil para me guiar pola finca. pero Despois de dar escriabo. 50.000 voltas, por fin atopei aos condenados dos bichos e fun tornando deles ata metelos na corda. De súpeto, escoitei unhas voces que parecían vir do medio do monte. Primeiro baixiñas, case como a susurros, pero cada vez sentíaias máis preto. Non era quen de entender o que dicían, casi querían parecer rezos, pero había algo no seu tono que me daba arrepíos. Os cans deberon notar tamén porque se puxeron a ladrar como a tolos na dirección do sonido. Corrín a esconderme detrás dun carballo, agardando a que marcharan ou pasaran de largo. Só quería fuxir para a casa, pechar ben a porta e avisar aos maiores. Messiahs De golpe os maiores. cadelos calaron e metéronse no casete laiando. No aire só quedaban os pasos acompasados daqueles extraños e o seu sinistro cantar. Cada vez sentía as súas pegadas máis preto, as súas voces máis fortes. Pechei os ollos. Ten que ser un pesadelo, pensei. Debín quedar dormido na lareira. Estábase moi quentiño e xa me ten pasado máis veces. Ten que ser iso. A de 3 vou abrir os ollos e vou despertar, díxenme. E comecei a contar. 1, 2, 3. Entón vinos, camiñando un tras doutro como unha procesión. O seu paso era lento, solemne, como se cada pegada levara o peso de 100 homes. Vestían unhas túnicas negras que os cubrían ata os pés e na man levaban candeas que alumaban o camiño. Corre, pensei, pero as miñas pernas non me respondían. Só podía quedarme ben quieto e rezar porque non repararan en min. As figuras seguían pasando de largo mentres a suor escorregaba polas miñas costas. Pero xa sabes que os ollos son necios e un sempre quere mirar para onde non debe. As candeas, as sabas escuras e algo que parecía un cadaleito. Palaleto. A noite non deixaba ver Is that how you say moito, coffin? pero nunca esquecerei as enrugas e os cabelos longos e mestos da defunta. Nese intre, unha das figuras xirouse e cravou nos meus ollos a súa mirada baleira de esqueleto. O seguinte que lembro é despertar no meu cuarto. Aínda asustado,
e coa miña mai sentado aos pés da cama. A madriña foi ao ceo, dixo. Quedou dormidiña e Dios chamouna para que subira con el. Sei que o que vin aquela noite era a Santa Compaña que viña a avisar da súa morte ou levala canda a eles. Nunca o saberei. Polo menos gardo o recordo da miña madriña contándome as súas historias nas noites de xeada. Igual que agora fago eu contigo. Aquí, ao carón da lareira.